Moi ben, Millares, vexo que fixo todo o traballo, sí, señor. Pode comprobar si Fandiño lle dou saída aos seus documentos? No. Pode volver a ir comprobar si Fandiño lle dou saída aos seus documentos? No. A ver si vou ter que ir eu. Efectivamente, Fandiño non lle dou saída aos seus documentos. Ya no puedo más, ya me es imposible soportar. Otro día más sin verte, ya me fue. Que alguien saque a bailar a la morocha. ¿Qué tal, Villar? Paripé. Bos días. ¿Qué tal, jefa? Buenos días. ¿Qué tal? Ay, para arriba y para abajo. ¿Esto qué es? É o traballo que tes para hoxe. Digo, aquí o que vine aquí a traballar. Efectivamente, así que ponte a traballar. Se non quixera traballar, iría a Diputación. Pero estou aquí. Claro, claro. Sí. Traballo! O traballo é buenísimo. Bueno, cando que pagan tampouco debe ser tan bo, non? Pois veña, hai que darlle saída a isto, vale? Sí. Hai que haber salido que está en entrada, claro. Exacto, hai que darlle salida. Vale? Ahora. Oxe. Ah, sí. Sí, hoxe, sí. Isto non leva nada. Venga, vamos tirando por aí abaixo. Que fai? Que acaba de facer? Ostras, estaba en entrada, ahora está en salida. Pero vamos a ver. Esto hai que leelo, hai que cubrilo e hai que poñerlle o sello. Tú tienes que quitar la chaqueta, xa, eso... Pero hai que lelo... Cubrilo. E cubrirlo todo. Poñerlle o sello. Poñerlle o sello. É que nin que fora a primeira vez que fai isto. É a primeira vez que fai isto. O que lle podo asegurar é que non é a segunda. Pois veña, a traballar. Déalle saída a iso, vale? Hai que darlle salida. Efectivamente. Listo, hai que darlle salida. Hai que darlle salida. Entrada xa lle deron, agora o que hai que dar é... O que hai que dar é salida. Verá, Millares, o que hai que dar é... Entrada xa lle deron. Agora o que hai que darlle é salida. O que lle teño que dar é salida á cena de onte, cun kiwi e un café. Con eso, doulle salida, pero vamos... Madre que me parió. ¡Eh! ¿Pero quién carajo me metió más papeles aquí? Me cago en mi... ¿Pero quién fue el sinvergüenza, hijo de puta, que me metió aquí? Fun eu, Fandiño! Fun eu! Pois para darlle as gracias, joder, que gracias.
Gracias. Está muy bien. Muy bien colocados, jefa. Sí, señor, todos en ringilón, en paralelo. Podía haber un en perpendicular, pero no, están todos... Están moi ben postos, jefa. Estes documentos son os de hoxe. Sí. Como onte. Os de ontes creo que ainda están aí tamén. Efectivamente, Sí, están sí. os de onte e os de hoxe, porque onte, como non fixo nada, Claro. hoxe ten doble traballo. Así que hai de Sí. que dar saída a todo isto, vale? Claro. Entre os tres. Que tres? Home, eu que vexo aquí somos tres, me está cargando toda a mierda a min. Por que Millares, Por que Millares ten a bandexa baleira? Por que ten a bandexa de entrada baleira? Porque Millares xa lle deu saída aos seus documentos, Fandiño. Hai que traballar. Xa lle deu salida, non? Sí. Moi bien. Veña, Fandiño, ponte a traballar, Nada, hai que darlle salida. Hai que dar salida a todo eso, vale? Sí, se onte levaba 10 minutos. Hoxe 20. Sí, a matemática... É dicir, a matemática é unha ciencia. Pois tampouco é Non exata. falla, a O que matemática. non falla é o horóscopo. Isto pode fallar. Oh, xelle! Si ben, vexo. A darlle salida, vale? Si estou vendo. Hai que darlle salida. Que darlle salida. Isto non leva nada, Millares. Isto que leva media hora. Pasa que para isto que é unha nada. Quitar a chaqueta. Ponte ben, estente quieto. Joder. Dime, sí. No puedo más. La madre que me parió. Estás no meu sitio. ¿Eh? Estás no meu sitio. Que é túa silla, non? Perdona. Gracias. Fandiño, que fas no sitio de Millares? No, bueno, hai moitos sitios na oficina, porque ten que ser isto dela. Aquí hai tantos sitios que... Porque este é o sitio de Eu Millares, collín o Fandiño. primeiro que vin, non collín ao azar. Queres deixar de facer o tonto e poñerte a traballar? Isto é moi fácil. Sí. Canto máis tardes en darlle salida aos documentos, máis documentos terás para darlle salida. Sí. É fácil, non? Sí. Pois venga, a traballar. Isto é un bucle, ao final é como... Perdóname, é como a pescadilla que se muerde la colcha. No, tu anda aí... Que me estás vacilando? No, isto xa está... Isto non debía pasar de De hoxe. hoxe. Isto de hoxe, vai dicir Vale. de hoxe. Sí. Quero isto Pa calma. xa. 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 Pa xa. Pero cando digo xa, Pa xa. é xa. No, pero... Pa xa. Non é xa. pa xa. Non é eso. Tira pa xa. Non. Tira pa xa. Quero que lle der salida a iso xa. Xa de adverbio de tiempo. Efectivamente. Xa. Correcto. Pa xa. Ponte a traballar. Pero pa xa, Millares. Pa xa de xa, Oiche, pero pa xa. Xa. Pero pa xa de mañá xa. Millares. Estuve toda a noite na cama dándolle voltas á cabeza de como podía me quitar eu este problema de encima e encontrei a solución. Tiñamos a solución diante dos ollos
e non habíamos. No, tranquilo. É que tiñamos a solución. Por 2 euros nos chinos. É que... estábamos facendo o tonto por 2 euros. Ahora xa verás como vai vir a jefa e ainda vai ter algo que dicir. Xa verás. Fandiño, que mierda é isto? Xa non lle gusta. Trouxen hasta do mismo color que había en rojo máis barata. Están todos os documentos no chan, Fandiño. Pero a bandexa de entrada está valeira. A ver, Por que tiraches os documentos? o meu choi vai darlle salida aos documentos. Hai que darlle salida aos Que non haxa na documentos. entrada. En entrada non hai, en salida tampouco, está perfecto. Non hai documentos en entrada, non hai documentos en salida. Vale? Unha cousa, Fandiño, estás menchendo, É que usted tamén fíjase moito. Fandiño! Usted fíjase moito, usted fíjase... Usted se mete o dedo no cu... Ai, merda, claro, pero non meta, non meta. Claro. Ya. E cando anda o detalle. Fandiño, Sí. vou no despedir. Vai vostede a darlle saída a todos eses documentos. E cando acabe de darlle saída está vostede despedido. Vale? Tu oicho que dixo, non? Oiche. Cando acabe de darlle saída, está despedido. De unha vez a Panorama a nosa aldea dixo cando acabemos de tocar queremos cobrar. Tocaron 2 meses seguidos. Ela dixo, cando acabe o traballo está despedido. Por non traballar, tararí que te vi. Hala, hasta lunes. Así ya válenme. Hola. Fandiño, que estás facendo? ¿Eh? Que estás facendo, Fandiño? Aí está. A miña mesa limpia de todo. No, pero é que esta non é a túa mesa. É miña trouxeneo Esta non é a particular, tua mesa. particular, é miña Pero é que esta particular. non é a túa mesa. A túa mesa é esta que está chea de documentos. Esta mesa é da empresa, esta é miña particular, que a trouxen eu, e aí está, para sempre, para mí. Fandiño, tes o traballo de toda a semana aquí acumulado na mesa. Díxencho 1000 veces. Hai que darlle salida a esto. Pero é que o problema non é meu de darlle salida, o problema é a mí, quen carallo me está dando entrada a mí? Claro, porque o problema é meu. No, no. Ora. Claro, que o problema é meu que non dou salida, pero quen me está dando entrada a min a tanto documento? Queres coñecelo? Sí. Acompáñame, por favor. Hola, que tal? Hola, buenas tardes. ¿Qué tal? Hola, Fandiño, presentolle a Segade, da planta 2. hola, que tal, Segade? Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Ele é o encargado de darlle a entrada aos documentos aos que usted lle ten que dar saída. Demos co bicho. Que? Hombre, claro. Eu estou recibindo entrada porque este señor está me dando salida para ali. Efectivamente. Entendo? Pois xa está. En vez de despedirme a min, hai que despedir a este tío. Claro. Hostia. É que... Este tío está collendo daqui e indo dándome entrada a min ali. Que está poñendo todo perdido. Non hai que despedirme a min, hai que despedir a este sinvergüenza. En todo caso- Morta rata, morta rabia. No, hai que despedirlo a él. En todo caso, se hai que despedir a alguén, hai que despedir a Varela da planta 3, que é o que lle dá a saída o que eu teño aquí de entrada. Entendeuse? Que feo botarlle a culpa aos compañeiros. Hombre, por favor. Cada can que lamba a súa merda, hombre.